É tan alegre, tan vital. E non lle falta esa pizca de romanticismo. Agora ti non me deixes quedar mal, imperiosa. Caramba, mira ti estas máquinas. Canta tecnoloxía incorporan. 3 euros. Todo sexa pola dama. Hola, somos o dispensador de preservativos. Para mellor seguridade e ótimo placer da parella, é recomendable que o preservativo se ajuste perfectamente ao tamaño do pene. De acordo. O pequeno. Entre as opcións de tamaño pequeno, pode escoller o pequeno normal ou, por un módico suplemento, o Magnum Incrementator. Ui, que leria. O pequeno normal. O Magnum Incrementator disimula o tamaño dos penes pequenos, proporcionándolle un maior placer á súa parella sen mermar a sensibilidade do seu pene. Veña, vale. Dame ese Magnum. E acaba xa. Con tanta leria xa se me están quitando as ganas. É normal. Ás veces o desexo desaparece. Unha cea copiosa, unha ingesta de alcohol excesiva, o estrés, os nervos poden disminuir a súa potencia sexual. Nestes casos, unha bebida vigorizante a base de guaraná e ginseng pode ser de gran axuda. Comprendido. Veña esa lata. Un día. Ai, que non se diga. Vamos ben preparados para calquera imprevisto. Cada vas ben preparado para facer o amor. Pero despois, acaso é maior placer que fumar un cigarro na cama despois de realizar o acto? Por aí non me vas pillar. Eu non fumo. Ela tampouco fuma. Nós non fumamos. Pero eu sí. Que é este? A máquina sexual que che vai descubrir todos os segredos do placer. E quen che di a ti que eu necesito ir cunha boneca cando me está agardando unha muller de carne e oso? Se cadra porque és un idiota vicioso que non as pensa. Aí pilláchesme. Pasarme isto a min. Tranquilo, un gatillazo teno calquera. Non falo diso. Falo de que un home como a min acabe deitándose con unha boneca como a ti. Non te mortifiques. Teño estado con outros homes e algúns incluso tan malos como a ti. Ai, ironías da vida.